E a última, amigos e amigas, a última foi a reacción respeito da prohibición das corridas de touros en Cataluña. Nada menos. O país, o pobo, a nación máis antitaurina de todo o Estado español que Galiza, cos seus representantes políticos españois, cos fillos espuros deste país, defendendo a festa dos touros. Pero como fixeron esta defensa? Non foi unha defensa fundamentada no mínimo argumento, foi a través de argumentos indignos, ridículos, en boca de un galego, porque eran declaracións que ian en contra da nosa diferencia, en contra da nosa especificidade, en contra da nosa tradición, en contra do sentimento cultural mayoritario do pobo galego, en contra do noso sentimento orixinal de respetar a bois e vacas como elementos de traballo. Non podemos tolerar que queiran convertir todos os estandartes noxentos da españolidade en un búmeran contra Galiza e a prol da súa idea fanática, esa sí é fanática, de España, a parte de fraudulenta. Como actuou ese trío de gallegos a la española, eses señores que andan vestidos como si foran chulapos de lavapiés desde a Praza de Touros de Pontevedra, Pepe Branco, coas súas declaracións, é unha cuestión de libertad, o ese español, verdade, afinado, que parece que é adeprendido en unha empresa de publicidade. Permitidme unha coña pequena. Eu, cando vexo este señor dicindo as cousas que di dos touros, venme a cabeza aquel dúo de Pepe Blanco e Carmen Morel en Amor sobre Ruedas. Amor sobre Ruedas, apropiado para un ministro de Fomento. E Mariano, se sabedes que foi a Praza de Touros, non foi para facer política, porque el xa foi aos touros desde hai moitísimos anos. Pero ese Mariano se despachou nada menos con que non lle gustaba prohibir. Pero, señores, non lle gusta prohibir ao dirixente dun partido político que está disposto a prohibir o aborto, aínda que sexa unha necesidade imperiosa para as mulleres, que está disposto a prohibir o matrimonio homosexual, que están dispostos a prohibir o uso do galego como unha lingua de cultura válida para os nosos pícaros e as nosas pícaras, para todas as funcións. Que clase de liberdade é a que defenden estes señores? Por eso, e perdoádeme porque non habitúo a facer estas cousas, a min veu unha cabeza Mariano Ozores, un director de cine español que facía películas coñerísimas para eles, que tiñan por títulos que llevan que nin Dios a este señor Mariano noso, no? El Apolítico era unha das películas de Mariano Ozores, El Apolítico. Outra película, Nosotros los Decentes. Outra, Salto Mortal. Outra, Hoy como Ayer. Outra, Los Chulos. Outra, esa sí que é, El Erótico Enmascarado. E outra, Los Energéticos. Los Energéticos. Bueno, do presidente que temos non vou falar porque francamente aí non son capaz de procurarlle unha mimes española, porque hai algún galego que xa está tan recocido en españolidade que é mellor remitilo a eles. Sabedes a que me recorda? Pois a Rouco Varela. Un bon español tamén e un bon vaticanista ao servizo do imperio. É un gallego universal. E xa sabedes que os galegos que presuman de universais son sempre os que negan 50.000 veces ao país e nunca coñecerán no mundo a Galiza por eses galegos universais. Pois ben, amigas e amigos, dixen antes que nós conocemos bois e vacas desde pequeno, mesmos os que non traballamos a terra.
pero que saiba toda a poboación, sábeo todo o mundo, a non ser que os atordoen e que os intoxiquen, que neste país a festa dos touros é allea, extraña, é un esperpento e unha deformación do noso espírito. A primeira vez que houbo touros en Galiza, sabedes cando foi? Pois, lóxicamente, con a gran raíña Isabel II, en 1850, en ese proceso de españolización brutal que empezaron a facer, dividindo Galicia en provincias, diputacións, militares de alta graduación que chegaban a alcaldes, e, efectivamente, el señor Juan Flórez da Coruña fixo con subvención pública unha praza de touros na cidade de Madeira, e foi a primeira corrida, 1850. E nese momento, e despois, non había persoa mínimamente culta e intelectual que non dixese que, bueno, natural é que isto fracase, porque é contrario ao noso espírito e é unha festa totalmente allea. Hai alguén que dixo por aí, bueno, que estes políticos na máis que están empeñados en levarlle a contraria a Cataluña. Non, amigos, non. Eles o que están facendo con todo isto é intentar envilecer ao noso país, intentar que sexamos máis servís e máis miméticos, precisamente para poderen dominarnos mellor. Eles, por outra parte, tamén fan estas declaracións. Non foi aos touros Zapatero, non foi aos touros ni siquiera Dona Esperanza Aguirre. Eses non teñen por que ir, van cando lles peta. Pero por que fixeron eles ese día? Porque teñen que aparecer como vos serventes, respeito da españolidade a conta da cal viven como cucos, especialmente burlándose deste país. Amigos e amigas, eles están chegando a extremos donde soamente queren deixar a idea de Galiza convertida nun rito gastronómico. Hoxe mesmo